O Concello de Boiro instalará céspede artificial no campo da Mina, en Lampón. O proxecto está valorado en case 700.000 euros e financiarase con fondos do POS provincial. Trátase dunha actuación demandada dende o club polo estado do terreo de xogo en días de choiva. Este é o estado do campo da Mina nos días de choiva. O feudo do Sporting Lampón conta con máis de 60 anos de antigüidade e unhas instalacións que para Concello e club precisaban dunha mellora. A primeira delas será a instalación de céspede artificial para substituir a terra actual que tantos problemas dá ao equipo nos días chuviosos. O campo da Mina sumarase así a ampla nómina de instalacións en Boiro para a práctica do fútbol sobre céspede artificial. Unha obra moi demandada e moi necesaria, donde vamos a poder disfrutar dun quinto campo de fútbol no noso concello. Con este xa serían 4 de herba artificial, xunto co de Barraña, que de herba natural, pois teríamos 5 campos de fútbol que creo que con isto xa temos cubertas as necesidades de todos os clubes, de todos os equipos de fútbol. É verdade que temos 2 en Vista Alegre, que é onde máis volumen de deporte, de fútbol, neste caso do fútbol hai, porque están as escolas onde hai 400 rapaces ali xogando, temos 2 campos, outro en Baliño, que tamén van as escolas deportivas ali a disputar os seus partidos. É unha actuación demandada dende hai anos polo Sporting Lampón, obrigado cada día de choiva a tomar medidas desesperadas para permitir a práctica do fútbol. Para o noso club, que ten 52 anos, era unha necesidade, porque ahora mesmo só temos equipo senior. Cando teñamos as instalacións novas, isto vai nos permitir poder ter categorías inferiores e poder facer outras cousas que ahora mesmo non se pode facer. A intervención disporá dun orzamento de case 700.000 euros para instalar o céspede e remodelar o peche perimetral de formigón. A actuación que vamos a levar a cabo vai a ascender a preto de 700.000 euros e vai ser unha renovación integral do que é o terreo de xogo. Vai consistir en cambiar o terreo de xogo de árido a herba artificial. Para iso tamén vaise contemplar todo o cambio do cerre perimetral, que neste momento de bloques de formigón que están moi mal estado, tamén a barandilla, e vai ser, como vencía, unha reforma integral. Tamén vai levar sistemas de canalización de agua, de riego, e eu creo que con esta actuación vamos a ter un campo, un antes e un despois. O prazo de licitación xa está aberto e as empresas interesadas poderán enviar a solicitude ata o 9 de abril para realizar unha obra que se espera comezar o antes posible. Estábamos esperando que chegase este día, está aberta para as empresas interesadas hasta o 9 de abril. A partir de aí se revisará a documentación e o máis rápido posible se adjudicará esta obra, porque a nosa intención é que se empecen o antes posible, sobre todo aproveitando agora a época estival. Sabemos que a principio, agora en primavera, pois xa empezamos a ter moito tempo, porque aquí tamén hai que facer un destierre, porque tamén é un campo con un desnivel importante. Aínda que sen poñer prazos fixos, as obras preténdense empezar unha vez remate a temporada. O Sporting Lampón xogará o último partido na casa na fin de semana do 9 de maio, polo que dende o Concello intentarán non influir na actividade regular. O que queremos é non entorpecer agora o que é o día a día do club. Me estaban agora comentando os directivos que o último partido aquí, se non recordo mal, é o 9 ou 11 de maio, creo que o 9 de maio. A intención é que para maio ou finales de maio pudéramos empezar as obras, e se non é maio, a principios de junio, pero sí que aproveitar o verán para que sea máis rápido a ejecución desta obra, e intentar que cando podan empezar a liga regular pois este, pero eso vai nos dicir tamén o tempo e a ejecución da propia obra.